O voceiro provincial socialista Manuel Martínez avanzou hoxe que a Deputación leva investido nos 15 concellos lugueses con produción hidroeléctrica e sen sentenza favorable 5,7 millóns de euros mediante o plan do canon. Esta cantidade representa o 95% do total que ascende aos 6 millóns de euros que lles corresponde a estes municipios. Martínez apuntou que xa se puxo fin ao canon no Sabiñau, Taboada, Porto Marín, Guntín, Carballedo, Pantón, Quiroga, Sober, Monforte de Lemos, Pobra de Brollón, Afón Sagrada e Negreira de Muñiz. A institución está agora a ultimar as derradeiras actuacións por valor de 300.000 euros en Paradela, Rivas do Sil e o Páramo para liquidar a débeda histórica do canon nos concellos en sentenza favorable. A institución provincial xa saldou esta débeda enxantada, o único municipio con sentenza favorable, investindo 5 millóns de euros na execución de actuacións tales como a construcción do auditorio municipal ou a remodelación das piscinas exteriores, entre outros. Precisamente este venres a xunta do goberno puxo fin ao canon en taboada, aprobando o derradeiro trámite que permitirá iniciar nos vindeiros días a tamén derradeira obra con cargo ao canon no Concello de Taboada. Trátase da pavimentación e renovación da rede de abastecemento na Rúa Rosalía de Castro, por valor de 47.000 euros. Con estas actuacións, a Deputación achegou a taboada un total de 538.300 euros. Estes orzamentos investironse principalmente na mellora de accesos rurais, como son os de Asneves-Xián, Insúa-Vilar, Sobrecedo da Abaixo e Sobrecedo da Riba, así como no acondicionamento da Rúa Peizás, Polvorín e agora Rosaría de Castro, ademais do campo da festa de Vilar e Der.